É o momento de falar con Mariluz Expósito, actual concelleira de Servizos do Concello de Ribadavia e presidenta da Ruta do Viño de O Ribeiro, verdade? Efectivamente, bons días. Que ves con moitas novedades para este ano porque queda moi pouco para a Ruta do Viño da nosa comarca. Sí, bueno, aproveitando que estabades por aquí na Feira do Viño, pois nada, para dar a coñecer as próximas xornadas que se van a celebrar aquí nesta Ruta do Viño, que en este caso no Ribeiro tócanos do 5 ao 7 de xuño, que como todos os anos, pois dende Turismo de Galicia temos preparado unha serie de actividades en torno ao viño e ao enoturismo. Nesto, a Ruta do Viño do Ribeiro, que vai evolucionando co paso dos anos, que notas destacamos para eses días? Que dentro das visitas, algo que destaques por encima do demais ou é todo lineal? Sí, no, mira, a ver, bueno, sabemos cos autobuses, que digamos é unha das actividades que máis salida teñen, pero eso xa é común a todos os anos. As visitas a adegas, pois obviamente non podían faltar, non? Chámase xornada de portas abertas, porque, bueno, as bodegas ese fin de semana abren as súas portas aos visitantes que queiran acercarse a elas para coñecer de preto pois como elaboran os seus viños, os seus viñedos e, en definitiva, pois a cultura que hai en torno ao viño. Despois este ano, como novidade, digamos, pois temos a Indainas, temos un paseo fotográfico que recorre as ribeiras do Miño en Lallas. Temos, como todos os anos, actividades propias dos aloxamentos que fan ofertas especiais para ese fin de semana. Os restaurantes tamén teñen un menú propio de ofertas. E, bueno, en definitiva, un montón de actividades que durante todo o fin de semana que a xente que se queira acercar ao Ribeiro pois podan disfrutar. Vedes que o paso dos anos a evolución vai sendo positiva, cada vez máis xente se anima a este tipo de iniciativas. Sí, efectivamente, os autobuses sempre teñen moi boa cabida, pero este ano ainda non saliron as entradas á venta, é dicir que salen o próximo lunes, este lunes salen as entradas á venta, pero xa levamos como 15 días recibindo chamadas e correos de xente que quere participar, entón entendo que este ano pois se van a acabar moi rápido as plazas, así que nada, quen queira que hai que ser rápidos. Estamos desbordados como desbordada está de xente a Feira do Viño do Ribeiro, ti que coñeces moi ben a Feira do Viño do Ribeiro toda a vida. Está a xente moi contenta coa nova distribución e coa carpa, espectacular. Onte foi espectacular. Pois bueno, nós tamén encantadas, como sabes, entre Yolanda e máis eu, fomos as responsables de organizar esta aposta, e foi unha aposta pois arriesgada e encantada de que guste. Eu creo que tamén é mellor, porque, bueno, tanto po sol como para a chuvia creo que estamos máis protegidos, entonces nada, íbamos con un pouco de medo, pero a verdade é que onte levamos unha boa alegría e tranquilizamos un pouquiño. Pois, Mariluz Expósito, non che robamos máis tempo, Nada. hai que disfrutar da Feira do Viño do Ribeiro Muy ben. e viva o Viño do Ribeiro! Por suposto.